Hoxe, Couto de Caza atópase na 10ª edición de FEBCAP, Feira de Caza, Pesca e Natureza, aquí na Semana Verde de Silleda. Vamos a mostrarvos os stands desta 10ª edición. Acompañádenos. Sodes a alma da feira tamén, esta é a feira de toda Galicia, e Galicia son os seus concellos, e polo tanto, como esta feira foi o ano pasado, no mes de suño, creo que ainda non estaban constituídas as corporacións municipais ou case, onde hubo renovacións e vidas por primeira vez, ou seguires vindo, eu agradezo moitísimo a todos os que pasaron ou pasamos despois, para que isto sexa unha realidade e imos disfrutar da feira, imos cumprir as tradicións. Sí. ¿Dónde estáis vos? En Viana do Bolo. Viana do Bolo? Sí. ¿Ustedes Almería? Sí. Vámonos defender. La considera los cazadores, ¿eh? Para conseguir el de rojo, para demás, si no, va a haber problemas. Podría haber muchísimos más, porque se están capturando a lo largo de 30.000 familias abajo, es un crecimiento exponencial altísimo. Los años, desde a 5 y a 6, a día de hoy no hay ferramenta que se esté inmontada que no sea atender. Los cazadores no, porque... Gracias. Non todo el caza en Galicia, es necesario. Entonces, digamos, Bueno, non puxes. Va a salir en televisión de Galicia. Hacían unas cortes, están 50.
Bueno, pois un ano máis, Almería Reclamo en FECAP. Que tal, Rocío? Bueno, pois o noso sexto ano, que non iba a decir así o primeiro ano que viñemos, e con todas as tonterías xa levamos 6 anos, 3 anos antes de pandemia e 3 anos post-pandemia. Bueno, pois xa tes, digamos, experiencia para valorar cal é a evolución da feira nestes 6 anos. Bueno, eu creo que os primeiros anos que viñemos estaba empezando a repuliscar un pouquiño a feira, eu creo que tuvo uns anos aí que estuvo baixiña, e os primeiros anos estaba empezando a repuliscar, e agora vexo que estes 3 anos se está mantendo un pouquiño na mesma liña. É verdad que o xoves e o venres sempre hai menos xente, lóxicamente, porque ao final a xente tamén traballa, e sempre hai, a maioría das persoas temos os fins de semana libre, aunque, bueno, hai moita xente que fai noites ou tardes ou fins de semana, pero, bueno, sempre o xoves e o venres é o de menos afluencia, e o sábado e o domingo pois, son os días que máis xente hai. Igual, digamos, en comparación con outras feiras do resto de España, igual haxa que reflexionar sobre a duración da feira. Igual un viernes, sábado e domingo sería máis que suficiente, porque, bueno, todos tendes negocios e iso supón, pois, cerralos, porque xa non só o xoves, senón que o martes hai que cargar, o mércoles hai que estar aquí todo o día montando, non, Rocío? Efectivamente, a nos supónos casi unha semana unha semana non, 3 semanas, porque entre que preparas, ves, e despois descargas, volves a colocar todo, pero sí que temos a tienda pechada 3 días. O mellor con 3 días, venres, sábado e domingo, o mellor sábado e domingo quedase corto, pero 3 días eu creo que máis ou menos é o suficiente, o que se suele facer nas feiras de caza máis ou menos que se fan no resto da península, sí. Que novedades trouxestes aquí a Silleda para pôr a disposición de todos os visitantes? Bueno, pois hai algunhas prendas de roupa e de calzado que xa nos están chegando, que son para a próxima temporada. É verdade que este ano trouxemos tamén moito punto rojo, trouxemos os collares de Vitravi, as máquinas de Vitravi localizadoras, e despois en carabina pois vamos sumando sempre algunha marca nova, algunha carabina así un pouco máis innovadora, e despois as armas de fogo, que xa trouxemos algunha das novedades deste ano. Este ano Winchester, por exemplo, sacou o SXR2 Pump, que é un rifle de corredera, e traemos tamén moitas armas para a caza da becada. Ao final, nós tamén estamos especializados na caza da becada, e sí que traemos superpuesta, traemos repetidoras Benelli especiales para a becada. Esas son un poquinho as novedades que trouxemos este ano. Digamos, o colectivo vai manténdose ou baixando, pero sí que cada vez, digamos, é un colectivo máis especialista, busca máis a especialización, tanto en armas, como en roupa, como en temas técnicos, como en temas electrónicos de localización, non? Sí, efectivamente. Antes o cazador era cazador en xeral, e agora é ou becadeiro ou jabalinero. Entonces, sí que se van especializando, cada un pouco centrándose no que máis lle gusta. Antes o cazador era de perdiz, de jabalí e de calquer cousa. E agora sí que hai o que é becadero apasionado, o que é jabalinero apasionado, e si que a xente se centra un poquinho máis pois, no seu nicho ou na especialidade que máis lle gusta. Ao haber tantas especialidades, forza máis os sector e os profesionais do sector como sodes vos a ter, digamos, distintos departamentos estanco para cada especialista. Sí, eso hai que velo desde 2 puntos de vista. Non sei se nos complican ou nos facilitan, non? Porque ou te especializas nalgo ou, a ver, é verdade que, por exemplo, no noso caso, o estar nunha aldea pequena, bueno, nunha aldea, unha vila, pero estar nunha vila pequena sí que tes que ter un pouquiño de todo, porque ao final nas grandes cidades sempre prima un poquinho máis especialización. Nos decantámonos un poquinho polo tema da caza da becada, temos unha boa zona de caza da becada, ahora en todo o norte está moi en auxe, e bueno, pois tiramos aí un pouquiño, pero é verdad que non desatendemos os cazadores da caza maior, nin desatendemos o que lle gustan as perdices, nin os coellos. Bueno, pois contalle un pouco os que non pasaron por Silleda e os que pasaron e se acordan de hoy. Pois vimos ali Almería Reclamo, é dicir, que poden atoparse cando se decidan a pasar pola Plaza Maior de Viana do Bolo, Rocío. Bueno, pois nos ali na nosa tenda tocamos un poquinho pois eso, a caza maior, a caza menor, especializados, como vos decía, que xa me repito un poquinho na caza da becada, e despois sí que temos tamén moito tema de roupa e de calzado para a montaña. Ao final vivimos nunha zona do interior, de climas un pouco extremos, porque ou fai moito calor ou fai moito frío, pero no inverno fai moito frío, chove, entonces pois sí que tocamos o tema de calzado importante, con goretés, que sea resistente para a montaña, e tamén roupa, pois que sea resistente cando vas a cazar, que sea antiespinos e que non se estropee cando pasas e te rozas, e despois tamén prendas para o día a día, pois agora levase moito
ou a roupa de trekking, pantalón de trekking, cazadoras así un pouco impermeables, cortavientos, e xa che digo, munición metálica tamén, cartuchos, bueno, temos os produtos típicos que ten unha armería, os que podes encontrar en calquera armería, localizadores, armas, munición, e despois á parte tamén estamos moi centrados no tema da roupa e do calzado. Bueno, pois hai que seguir loitando, a verdad que se volvei a gusto traballando, eso é un auténtico placer, igual que un auténtico placer compartir Semana Verde con vos, desexarvos toda a sorte do mundo e polo menos volver a vernos por aquí o ano que ven, Rocío. Moitas gracias, Manuel. Pois nada, este ano cumplimos ademais 10 anos, así que estamos de super mega aniversario. E aquí seguiremos pelexando. Pois moitísimas gracias, Rocío, e equipo, porque Rocío solo non forma armería reclamo tampouco. Eu son un pouquiño que dou a cara, pero ao final hai moita xente comigo, moita xente, bueno, casi todo familia. Intentamos levar o negocio adiante o mellor posible, con unha sonrisa e con buen humor e con boa actitude. Pois moitísimas gracias e moitísima sorte, Rocío. Gracias, Manuel. Has hecho igual que aquí este año. ¿Cuántas veces? Bueno, pois seguimos recorrido por FECAP Semana Verde e un ano máis atopámonos no stand de Armería Bergantiños. Boas tardes. Buenas tardes, señor Manuel, ¿qué tal? E boas tardes, don Iván. Buenas tardes, Manuel. Bueno, vamos a empezar co jefe, que sei que ten preferencia, dixo o jefe mellor. Vale, que se poden atopar os visitantes en esta Semana Verde aquí no stand de Armería Bergantiños, Marcos? Bueno, pois a verdade é que intentamos traer un pouquiño de todo, e como podedes ver temos tanto caza como pesca. Eso, en calquera dos dous ámbitos intentamos ofrecer pois unha amplia gama de produtos e cos cazadores e os pescadores estén cobertos en todos os seus ámbitos, vaya. O ano pasado eras novato en esta lides, este ano, digamos, xa tes un ano máis de experiencia. Como valoras a evolución da feira desde o ano pasado a este ano, Marcos? Pois nada, ben, a verdade é que eso, dache un poquinho de experiencia, dache un poquinho de tranquilidade, dache un poquinho de saber moverte xa neste ámbito, si que a verdade é que as de primaria hai que pagalas, non as de principiante neste caso, hai que pagalas, pero ben, agora contento, este ano xa sabendo como funciona o tema, máis tranquilo, máis, bueno, pois disfrutando un pouquinho máis, a verdade. Agora volvemos contigo que vamos preguntarche para que contes un secreto, pero desvelámoslo ao final de todo. Vamos aquí con Iván, que digamos que é un pouco, bueno, pues vamos decir a voz da experiencia, porque de experto non ten moito. No, moito. Pero en esta parte, en este rincón de aquí, que digamos é un pouco máis novedoso que o ano pasado, que se poden atopar os visitantes, Iván? Bueno, pois este ano traemos unha óptica moi novedosa, é a óptica de Alpen Optics, unha marca alemana que ten un pouquiño de todo. Temos desde puntos rojos de media gama, visores de gama media, gama alta, prismáticos con telémetro, prismáticos unha cousa moi novedosa que son uns 20x42 con estabilizador, térmicos tamén, empezamos en 25 hasta 56, temos unha amplia gama de produtos a un precio increíble e o mellor sempre, como dicimos, para os nosos clientes. Falando de produtos novedosos, cada vez notase máis, ou tendes que notar máis desde o sector dos profesionales das armerías, que o cazador é cada vez máis específico e demanda máis produtos deste tipo, non? A ver, o cazador cada vez é máis específico e cada vez ten máis información sobre os visores. Sen ir máis lexos, non hai tan lexos que 10 anos atrás tiñamos 4 marcas, Swarovski, Leica, Leupold e Cales, casi. E hoy temos un abanico de marcas moito máis grande, donde o que é o cliente ten unha oferta enorme, é un conocimiento moito máis grande e poder adquirir ópticas de gran calidad a moi bo prezo.
A veces esa amplitud de conocimientos tamén leva a difusión deles, é dicir, o cliente entra pola porta e trae tal cantidad de información que lle resulta cada vez, parece máis fácil, pero é máis complicado decidirse. Xa sei que non hai un arma perfecta e un visor ideal para todo tipo de caza, pero ti, se che teño que dicir dúas armas, digamos, unha para a batida normal, o seu visor e outra para recechos, que recomendarías hoxe en día, Iván? Bueno, eu son unha persona moi tradicional e recomendaría, pois, por exemplo, en cara a batida, un rifle semiautomático, vale, en un calibre 30-06, un calibre 9,3x62, non miría a calibres Magnum porque os vexo bastante excesivos para a caza que temos aquí, na nosa terra, na zona norte, que son, nun 70% dos casos, tiros moi cortos, iríamos a calibres así, en rifle semiautomático, e como non poñería punto rojo. Sin duda, punto rojo, porque o que dicimos, os tiros, o 90% dos disparos que vamos a facer son disparos todos por encima deses 100 metros, e un punto rojo de 3 moas, de 2, de incluso de 6 moas é máis que suficiente para ese abanico de caza, de batida que temos aquí. No rececho, pois o de toda a vida, son un puritano do rececho, un rifle de cerrojo de toda a vida, calibre, un calibre 30, un 7 milímetros, algo que che permita tirar, eso sí, un pelín lexos, porque, bueno, aquí en Galicia, aunque sí que é moito cerrado, cada vez máis estás estilando o tema de tirar un pouquiño máis largo, é un visor sempre por encima de 12 aumentos, vale? A campana, a que máis cómodo che seña, unha campana de 42, unha campana de 50, unha campana de 56, pero sí que aumentos sempre poñería por encima de 12 aumentos. Como non se pode traer todo aquí, Marcos, que máis tendes na Armería Bergantiños? Porque parece ser, según din as malas lenguas, que tamén tendes taller. É dicir, hoxe en día non é fácil topar un taller armero en Galicia. Pois sí, efectivamente, tamén temos taller, agora mesmo estamos nos metendo, que é algo moi novedoso, sobre todo aquí en Galicia, co tema do ceracote, damos ceracote tamén ás armas, reparámolas, restauramos, tanto que son, eso, o tema do ceracote, básculas e cañóns, como tamén as madeiras, incluso nos aventuramos a facer culatas, que hoxe aquí é moi raro atopar eso. Pero sí que, bueno, pues intentamos, o que decías ti, abrir un poquinho o abanico e cubrir todo nese aspecto de taller, pois cubrir todo e facernos expertos armeros, aínda que nos queda moito camiño por andar por agora. O camiño tamén é importante que quede por andar, porque se está todo feito é un aburrimiento xa. Os que non pasaron polo vosso stand de Silleda e viron todo o que había aquí, a onde poden ir para, digamos, para adentrarse en Armería Bergantiños? Pois poden ir tanto ás nosas redes sociales, que intentamos traballalas o mellor posible, Facebook, Instagram, incluso temos TikTok, que agora somos moi modernos nese tema, e temos tamén unha página web, que sería armeriabergantiños.com, na cual pois poden ver todos os nosos produtos, e calquera duda, pois eso, pois falarnos tanto por Facebook, Instagram ou incluso WhatsApp, e o número de teléfono ao cual estamos sempre disponibles, vale? Aparte de todo eso, hai algún que quere a tienda física, Iván. E o que realmente sorprende de verdade en Armería Bergantiños desa tienda física é que en canto entras pola porta podes te topar cun asesoramiento totalmente personalizado. Eso non é fácil hoxe en día, verdad? A ver, desde a nosa, digamos, prima, o noso maior esfuerzo é que nós controlamos todo o que temos na armería porque nós testamos o noso produto. Desde un visor de 50 a un visor a un de 2.500. Quer decir, gústanos dar ese asesoramiento á persona o máis cercano posible porque nós probamos ese produto. Intentamos sempre evolucionar, como ahora, por exemplo, cas novas camisetas, ca nova roupa que quitamos, porque víamos que toda a gama, digamos, que aquí se vendía ben, non estaba cumplindo o que os nosos clientes querían. E aí cando sacamos a nova roupa técnica fabricada en Galicia, de Biotech, que está sendo, bueno, a verdade é que temos unha acollida e un éxito impresionante. Para que? Para esa xente que buscaba unha prenda que poidera cubrir as mangas e ao mesmo tempo que fora fresca. E aquí estámoslo comprobando, estuvémoslo testando durante temporadas e seguimos. O mesmo fixemos con Alpen Optics, o mesmo estamos facendo no tema de dar ceracotes, que vemos que agora moitas das armas, sin ir máis lexos, podense ver de gran nombre, como son Benelli e Beretta, están dando moitos problemas no tema de óxidos de cañón, que non aguantan a climatología fuerte que tuvemos. Bueno, este ano ben o biches, tuvemos un ano criminal. E aí é onde nós luchamos para poder traer ese ceracote de Estados Unidos, que non había nadie que o dera aquí en Galicia, e empezar a traballar con el, facer pruebas, facer test, un mogollón de traballo, para que despois de eso todo, e miles de pruebas que créeme que foron moi exhaustivas, aí está, temos o ceracote aquí, e o dito, evolucionamos para os nosos clientes, para dar o mellor servicio posible. Falando de evolucionar e de experimentar,
parte do secreto xa o desvelou Iván, pero vou vos a meter nun compromiso. Quen foi o autor do diseño das prendas? Porque outra cousa non, pero chamativas sí que son. Bueno, pois un pouquiño todos. Aquí non se trata non de colgarse medallas, nadie en particular, senón que somos un equipo. Neso é unha cousa que temos sempre clarísimo. De feito, creo que o crecimiento da empresa tan a corto plazo é tan grande neste caso, creo que se basa neso, en que somos un equipo, nadie está por encima de nadie e tampouco nos colgamos medallas cando as cousas salen ben, nin tampouco nos botamos culpas cando as cousas salen mal. Intentamos remar sempre para mellorar, tanto para nós como tamén para os nosos clientes, como decía Iván, que teñan un millón. Pois moitísimas gracias, non nos queda máis que desexarvos moitísimos éxitos. Sorte casi non vos fai falta, porque a sorte ve sempre ben da man do traballo. E unha vez máis, un auténtico placer compartir Semana Verde con Armería Bergantiños e a todos os seus compañeros. Moitísimas gracias. Manuel, gracias. E topámonos no stand de Armisport. Boas tardes, Borja. Hola, boas tardes. Bueno, cal é a valoración desta túa primeira participación en FECAP? Bueno, pois como ti ben dis, é o primeiro ano que participamos, con moi boas previsións, con moitos novos contactos, que para nós sencillamente era o máis importante, non? É como non darse a conocer. Falando de darse a conocer, que tes aquí a disposición dos visitantes no stand da feira? Aquí no stand de Armisport en FECAP 2024, pois temos desde artículos accesorios para cans, hasta roupa, calzado, vale, sempre algún accesorio que non sobra para a caza maior, como poden ser navallas, cuchillos de remate, tamén pois identificadores para cans, vale, gravamos os collares para poder identificar mellor as nosas mascotas. Tamén tens unha sección, polo que vemos, dedicada á pesca, con montador de moscas incluído. Claro, nunca menos importante, non? Xa que a pesca cada día está máis, digamos, castigada polo tema da contaminación e de todo eso, nunca menos importante, pois, dedicar un anaquiño do noso stand á pesca. Lógicamente non se poden traer aquí todos os artículos. Que máis poden topar os que decidan achegarse por Armisport en Lalín, Borja? Bueno, claro está que para nós este ano, como é o primeiro, non podemos traer todo o que temos que expoñer na tenda, vale, lóxicamente como armería temos munición, temos armas, vale, aquí si trouxemos o máis esencial, digamos. Temos tamén, polo que se rumorea, en marcha, á vista, un novo proxecto en Armisport, non? Sí, temos un novo proxecto en Armisport, temos moita ilusión con eso, xa que para nós é moi importante a enseñanza e o practicar, non? O practicar, que hai moito fallón e non queren dar a cara, pero ahora van a ter que dala, non lles vai quedar máis remedio e nada. Bueno, pois vamos a adiantar que o novo proxecto que verá a luz o próximo sábado, día 8, nunha xornada de portas abertas, e non hai ni máis ni menos que un campo virtual de caza para que todo o mundo poida, o que tú dices, desde formación, disposición para poder tirar e corrixir, sobre todo, eses fallos que se producen na caza real, fundamentalmente por falta de práctica. Exactamente, pois eso, o sábado, como ti ben dis, a partir das 9 da mañá aproximadamente hasta as 3 da tarde, faremos unha xornada de portas abertas, vale, para todo tipo de persoas, vale, tanto profesionales como non profesionales, aficionados, nenos, o que faga falta, vale, é dicir, adicado a toda esa xente que queira perder un minutiño de tempo en saber, en ver a puntería que ten. Pois moitísimas gracias, que se che dé ben o finalizar esta feira e vémonos o vindeiro sábado. Moitísimas gracias, Borja. Pois moitas gracias a vos por virnos a facer esta entrevista e ata o fin de semana, entón.
Atopámonos cun clásico da Semana Verde de Silleda. Fran, de Falcón, Galicia. Boas tardes, Fran. Que tal, Manuel? Bueno, cantos anos levas xa participando nesta Semana Verde? Bueno, ahora recentemente levo xa 3 anos seguidos, pero bueno, tamén antiguamente viñemos cos pásaros aquí a Semana Verde. Falando de vir con páxaros, que trouxeches a Semana Verde este ano, Fran? Bueno, pois un poquinho de todo. A verdade é que truxen tanto pásaros de cetrería que se utilizan para caza, pero tamén, como vedes, tamén teño aquí un búho real siberiano que a xente lle desperta moita curiosidade, unha águila escudada, cernícalo, un poquinho de todo. Falando de curiosidade de xente, o stand está moi concurrido porque as aves, digamos, xeneran moita expectación, non, Fran? Sí, é increíble. Sempre, todos os anos, en calquer sitio que vou, pois a xente pregunta, curiosea. Claro, non sabe distinguir as especies, pois, bueno, é unha maneira tamén un poquinho de que a xente sepa un poquinho do que temos no monte e o que se fai con eles, claro. Falando desa labor de divulgación, o que sí que parece que está calando na sociedade, digamos, é que a cetrería é un ben importante. De feito, xa hai declaracións de ben de interés cultural en moitas comunidades autónomas e parece que Galicia tamén leva o mesmo camiño, non? Bueno, estamos en ello, está tramitándose o BIC en Galicia. Parece que as negociacións ca directora de Cultura que están sendo favorables, bueno, vamos a confiar en que así sea. É importante trasladar a imagen da cetrería, da naturaleza, á sociedade en xeral, que, como ben decías, a veces parece que ten falta de conocimiento desa realidade. Bueno, falta de conocimiento total. Eu fai sobre 18 anos que estou en isto, e a miña gran sorpresa cando empecín, porque eu realmente, claro, a miña afición cetreira era voar os paseos no monte, como os compañeros cetreiros, pero unha vez que estás exposto ao público en xeral, a ignorancia que hai en calquer tema dos animais, da naturaleza, non? A xente non sabe nada dos pásaros, pois eles atenden cando fago as exhibicións de vuelo, pois co micro vou explicando pois o que fai cada animal, o seu cometido na naturaleza, e desde logo, bueno, eles, incluso moita xente me felicita de que, oye, que non sabía que este páxaro vivía aquí ou que facía aquela cousa. Xénteste, pois, satisfeito de que a xente, pois, aportar ese conhecimento, non? A satisfacción, sobre todo, é personal, de ver os animales tal como están, pero tamén é verdade, Fran, que detrás de todo isto hai moitísimo traballo. Bueno, hai un traballo por detrás, bueno, os que todos temos animais xa sabemos que hai un traballo por detrás enorme, non? Mira, eu teño este equipo de aves de exhibicións, teño outro equipo tamén de aves de caza, pero realmente isto é o máis difícil de conseguir, que un páxaro salvaxe se manteña impune a todo o ambiente que hai, acostumbralo a eso, a distralo, elixir o animal apropiado para este cometido, para que este tranquilo, para que este como se fuera no seu hábito salvaje, e que despois voe tamén no medio público, como se estuvera voando na naturaleza. É un traballo, pois, como ti ben o sabes tamén, arduo e complicado. Bueno, pois non te entretemos máis porque sabemos que te están esperando para unha exhibición máis. Simplemente nos queda felicitarte polo traballo, darche as gracias pola enorme labor de divulgación que faz da naturaleza, da cetrería e do medio ambiente en xeral. Un auténtico placer, un ano máis, compartir con Falcón Galicia. Están na Semana Verde de Silleda. Intentaremos seguir en esta línea, non, Fran? Non, é que vamos a seguir. E moitas gracias a ti, Manuel, por esta divulgación que faz ti. Sin ti, agora xa estamos acostumbrados contigo, xa que sigas ti vindo todos os anos tamén, pois é moi importante, non? Isto sempre é cousa de todos. Un non entrevista se non hai entrevistado, e volvo a repetir, é un auténtico placer darvos as gracias, porque por vos supón, digamos, un incordio que estemos aquí con cámaras, sobre todo para os animales, pero creemos que é importante trasladar esta imaxen á sociedade e que un neno, o que dices tú, veña polo stand e que di, no, mira, vexo o programa na tablet. Dixo, pois eso é un motivo de orgullo e satisfacción, e aparte que, sinceramente, creo que a actividade o necesita, O necesita e moito. Pois moitísimas gracias, Fran, que teñas vos, sobre todo dos paxaros, e seguimos en contacto. Moitísimas gracias, Fran. A ti, Manuel, a ti. Moitas gracias. Esta es cargo. Mami, yo debes un 18. Son millóns caras de Taramón, yo son igual, cortan millón. Esos cortan muy bien. Como Taramón no son porque es otra marca. El acero es acero al carbono así.
10,60 es lo que te puedo decir. Yo las de Talamundi conozco las inoxidables, calculo como no. Con eso vas bien servido, ¿no? Con lo que me has dicho, ahí sí lo vas a Pointer que trabajen por y para el cazador. Pointer que hagan la función de buscar la caza, mostrarla y asistir al cazador durante sus jornadas de caza. Nos da igual que ese perro tenga pedigrí, no tenga pedigrí. Lo que queremos son perros que cacen, que busquen caza, que la encuentren y sean funcionales por y para el cazador. Es decir, al final el cazador desde siempre, que tampoco esto no quiere decir que no tenga que ir acompañado de una belleza espectacular, faltaría más. Como suele decir en Galicia, aunque ya comentaste que era solo medio gallego, aquí se prefieren guapas y ricas, aunque también el refrán dice que guapas y ricas ya no quedan. Entonces, si el pointer, digamos, es perfecto morfológicamente y encima caza, sería lo ideal, ¿verdad? Evidentemente, nosotros nunca diremos que los pointer guapos no son funcionales. Al contrario, es lo que buscamos, sería lo ideal, como tú has dicho. Un pointer bonito y funcional para la caza es lo ideal, lo que cualquiera quiere. Pero sí es verdad que últimamente, o es nuestra forma de pensar, el pointer fue evolucionando hacia buscando una serie de cosas o de actitudes y olvidando otras muchas. Y la principal actitud de un perro tiene que ser, de un perro de caza, es asistir al cazador. Por tus palabras parece que se desprende que se potenció más, digamos, el estándar de belleza de la raza. Puede ser que se potenciara el estándar de belleza, el tema de morfología, el tema de buscar perros espectaculares que batieran muchísimo terreno sin quitarle al pointer, que de por sí una característica suya es la búsqueda amplia, pero a lo mejor se están buscando pointers que se olvide una cabeza, como suelen decir los cazadores, que esté amueblada. Que esa velocidad, que esa búsqueda intensa con potencia que tiene el pointer sea acompañada con una cabeza que le diga en un momento determinado: la caza está en aquel rincón, la caza está a esta distancia. Que perros que tengan un imán para buscar la caza. Ya que empezaste a describir un poco, ¿cuáles serían las características para ti ideales para un perro para un pointer en este caso de caza, Corsino? Para mí un pointer de caza lo primero que tiene que tener es ser un carácter noble y después buscar todas las actitudes naturales de las que sean capaces, no buscar actitudes adiestradas. Buscamos que un perro, si es un perro de muestra como es el pointer, tiene que tener innato la muestra, la búsqueda, y aunque no sea innato del pointer en su momento, cuando fue su creación, que fue creada por los ingleses, el cobro no era una actitud natural del pointer, es más, los ingleses la tenían como un desprecio y usaban otras razas como retrievers para cobrar. Nosotros hoy en día ya buscamos también que el perro tenga ese cobro natural, para asistir completamente al cazador, perdón. Estamos siempre con el mismo dilema. Un pointer, en este caso de caza, sirve para competir, y un pointer de competición sirve para cazar, Corsino. Es una pregunta complicada y comprometida. Yo te voy a decir que ahí fuera tengo pointer de caza y pointer de competición, todos los he cazado, pero uno me da más prestaciones en un terreno y otro me da más prestaciones en otro terreno. ¿Puedo competir con el perro de caza? Sí, y de hecho lo compito. Ahí tengo una perra que el año pasado quedó tercera en una modalidad a nivel nacional, y tengo otro que lo estoy preparando para disciplinas superiores como puede ser la caza práctica. Pero siempre partiendo de la base que primero me encuentren en caza y me asistan como cazadores. ¿Cuál es la situación actual del pointer en España? Número de ejemplares, yo creo que muy buena situación. El número de ejemplares que asistan al cazador, pues a lo mejor ya es un poco más complicada. Nosotros en la asociación somos ahora mismo más de 150 socios. Estamos intentando realizar una serie de pruebas selectivas. Todas las pruebas selectivas que hacemos son con caza salvaje. En Galicia hacemos una prueba selectiva sobre becacina, que fuimos los primeros en toda España de hacer una prueba sobre esa especie, sobre becacina. Ya llevamos 3 años haciéndola.
siendo un éxito para lo que es Galicia, con solamente admitiendo pointers y juntando, si no me equivoco, unos 15 perros. Hacemos pruebas sobre becada en el País Vasco, hacemos pruebas sobre perdiz salvaje en montaña en Andorra, hacemos pruebas en Andalucía, hacemos pruebas en Toledo, y siempre la característica nuestra es que todas las pruebas son con caza de salvaje. No admitimos en principio para la selección pruebas con caza sembrada. Todo lo basamos sobre la caza salvaje. Digamos, el presente está más o menos controlado y en una buena situación, por lo que estás comentando. ¿Cuáles son los retos de la Asociación del Pointer de Caza de cara al futuro inmediato, Corsino? Pues ahora mismo la Delegación de Galicia lo que aspira es a aumentar el número de asociados en Galicia y que la gente vuelva a coger la ilusión por cazar con el pointer, que siempre le ponen la disculpa de que el pointer no le gusta la maleza, no entra a la maleza, que si el setter... No, el pointer puede entrar a la maleza perfectamente. ¿Qué le penaliza al pointer? Pues que es como si fuéramos un Ferrari y un todoterreno. La potencia entraría a los dos lo mismo, pero uno se va a hacer más daño que otro. ¿El pointer sufre más cazando en Galicia? Sí, es cierto, los terrenos en Galicia cada vez están más abandonados. La famosa hierba que tenéis aquí, que es el tojo, la silva, que en León la conocemos como la zarza, todo eso al pointer, a su estructura, le daña. Pero nada que un amante del perro pueda subsanar echándose un par de horas curándolo y arreglando esos desperfectos. Bueno, pues ya para finalizar, aparte de agradecerte lógicamente la diferencia con Couto de Caza, si algún cazador con pointer quiere acercarse a vuestra asociación, ¿cómo puede hacerlo, Corsino? Bueno, pues tenemos una página web, tenemos información en internet, con poner APC, Asociación del Pointer de Caza, le va a salir nuestra página web. Y ahí va a salir todos los teléfonos y correos electrónicos, o si están hoy por Silleda, pues pasarse por Silleda y aquí le informamos de todo lo que necesite. Pues muchísimas gracias, muchísimo ánimo para seguir trabajando en defensa y en poner en valor el pointer, y hasta una próxima ocasión, Corsino. Muchas gracias por darnos la oportunidad de estar con todos vosotros y animar a la gente de Galicia a cazar con el pointer. Manuel, ¿tú qué opinas destes larpeiros? Non sabía mellor na feira. Non sabía mellor na feira, verdad? Comedores, ai, maravilla. Comen todo, falamos en corpo. Non hai queixa. Son todos de bon dente, vexo que son todos de bon dente. Vais a que trae a comida, que se te comer, bueno.
Bueno, pois, un ano máis, Ramón ou Remanso, xa non se sabe moi ben cal é a marca, quen é o titular. 10ª edición de FECAP. Ramón, como ves a feira? Pois bueno, está empezando ahora a coller un pouco máis de auge, pero bueno, onte foi un día tranquilo, normal, pero hoxe que xa o sábado xa a xente pode salir da casa e ten moi bo tempo para disfrutar da xornada e ver un pouquiño todo o que é o recinto feiral. Estuvemos un pouco valorando cos teus compañeiros, igual hai que pensarse a duración da feira, levar un pouco un formato máis nacional, como as demais, de 3 días, porque, lógicamente, os profesionais supomos moito máis que 4 días de feira, hai que montar, desmontar, preparar todo. Sí, certo, é desplazamentos, empleados, bueno, o feito de estar aquí, eu penso que é preferible reforzar estes 2 días, como son o sábado e o domingo, en vez de prolongar a 4 días, pero bueno, esa é a filosofía da organización da feira, e desde sempre foi a Semana Verde de Silleda, e bueno, hai que respetar esa... Falando de sempre, como evolucionou esta feira da Semana Verde de Silleda desde que ti participas nela, Ramón? Eu penso que está un pouco a baixa por falta de actividades, e sobre todo no noso sector relacionado ca caza, no cal se podrían, bueno, sempre aportar con campeonatos, en monográficas de cans de caza, e todo o que sean actividades cinexéticas. Animaría máis a xente a vir un ano e outro a descubrir novas actividades. Falando de descubrir, que trouxeches á feira, Ramón? Bueno, estou vindo un pouco con un surtido tanto de calzado, de roupa, o noso fuerte que é os localizadores, e despois todos os accesorios que rodean a caza en general. Vamos a meter un compromiso. Que diferencia hai de estar en FECAP Semana Verde de Silleda a estar en Cinegética? É dicir, incluso a ámbito cinegético, fundamentalmente. Hai moita diversidade de cliente. Claro, o tipo de caza a nivel nacional é totalmente diferente nunhas comunidades autónomas que noutras, entonces si se nota moito contraste no tipo de produto que se vende, na forma de enfocar a feira. Non ten nada que ver cinegética coa FECAP. É dicir, aquí o que máis destaca, sobre todo que ano tras ano vémolo, que non é un público específico do ámbito cinegético. É dicir, pasan por aquí porque queda o pabellón 4 ao final do recorrido, pero podemos decir que, bueno, que igual un 3, un 4, un 5% como moito é un sector vinculado coa propia actividade cinexética. Efectivamente, esta é unha feira que non só está pensada no sector da caza, entonces a afluencia de asistentes pois pode ser grande, pero non son clientes potenciales referentes ao tema da caza. Bueno, pois para os clientes potenciales siguen tendo Remanso, Caza e Pesca en Arca. Que se poden atopar na tienda, Ramón? Bueno, pois ali un pouquiño de todo, levamos xa 24 anos intentando cumplir as demandas de todos os clientes relacionados ca caza, lóxicamente, e da pesca. Non se che botan a ti os 24 anos de máis, melloraches moito ca tienda. Bueno, van pasando, por dentro van pasando, pero tamén se aprende a experiencia. Detrás de todo isto tamén hai moitísimos dolores de cabeza, non, Ramón? Exactamente, e os que quedan. Pois moitísimas gracias, moitísima sorte, verémonos por Arca, lóxicamente, e larga vida a Remanso, como sempre, Ramón. Gracias a vos polo espacio.
Claro. Pago, ya. Pagaba ya caixa de cartucho e non quixo cobrar. Tenía así, como esa, para ir al colegio, pero en vez de mochila, era Yo, bueno, esto de bien. Con pelo de millón que pillan 30 a montón. Non te poñas nerviosa. As 30 xa temblan. Estas cucharillas están prohibidas porque pillan moitas 30. Acercados por el menú Bergantiños se queréis desaforrar los cartiños. Non miro as letras porque efectivamente o dato aquí me lo miro. Sí, eso é regulado porque cada un, claro, como está en ese curso. Sí, ese 939. 9 metros. No, 939. Ese, claro, é diferente, ten máis modas, ten máis. Ten moito. Hombre, sí, pues ya con cosas sencillas. Si vas por aí a veces para mirar. Claro, sí. Ten cambio de multiresque no lado. E aquí ten un punto un mes. Salida de 42, salida de ajuste de enfoque, ajuste de diotrías, e aquí cambia o color. Este que diferencia entre? Hai diferencia, a única diferencia Apareceu o dono. Agora tiño un metro máis. Está, confiado en mí. Mas esa non é moi rara. Un ano máis, Tono Méndez, acompañándonos no stand da Mesa Galega pola Caza. Boas tardes, Tono. Moi boas tardes, moitas gracias. Gracias a ti por honrarnos ca túa presencia e por aportar o teu gran de area a esta actividade cinexética que cada vez necesita de máis persoas como a ti.
Bueno, a actividade cinexética é moi importante para nós neste momento, sempre foi moi importante para a humanidade, tanto polo apoio que temos que ter e a importancia que ten a caza no sector agrogandeiro e forestal, porque a caza é xestión, é turismo, é economía, é diversidade, e por iso é tan importante que a caza teña o recoñecemento que ten que ter neste momento na sociedade. O recoñecemento social temos que ganarlo, lóxicamente, pero tamén igual tiñamos algúns deberes por facer, digamos, no ámbito político, de trasladarlle á clase política deste país o que é realmente a actividade cinexética. Bueno, os políticos son políticos, pero non ten nada que ver, o político está concienciado desde o naturalismo, desde a aportación que temos e a importancia que ten a actividade cinexética, xa que é unha actividade reglada por lei, entonces é unha actividade que se ten que desarrollar polo ben do noso ecosistema, a natureza, a diversidade. Tú sabes, como sabemos os demais que estamos metidos neste sector, que sin unha actividade cinexética moitísimas especies pois ao mellor hoxe estarían en perigo de extinción e gracias á actividade cinexética pois síguense mantendo. Tamén, xa o dicía Félix Rodríguez da Fuente, que a actividade cinexética é moi importante polo control e para as plagas. Se tú non tes actividade cinexética sobre moitas especies, o único que estás facendo é que haxa nun momento que haxa unha peste, que a consanguinidade das especies traiga moitísimos problemas. Por iso é tan importante a nosa aportación a actividade cinexética dentro da cultura e dentro do mundo hoxe en día. Como comentábamos outro día, durante a visita a FECAP do presidente da Xunta, non existe outra ferramenta de xestión hoxe en día mellor para xestionar as poboacións de especies cinexéticas que a caza. Bueno, a caza ten que ter o seu espacio non só de control, sino a actividade da caza vense reflexada sobre moitos ámbitos, entre ela o turismo, a economía. Todos temos que ir da mao. Os cazadores son os primeiros ecoloxistas, son os primeiros que respetan o medio ambiente. Hai, como en todos lados, algunhas persoas que sí que non o fan, pero é unha mínima parte do colectivo. Entón, o que temos é que engadir, crear valor sobre a xente que realmente fai cousas boas polo medio rural e pola actividade cinexética. Xa salíndonos un pouco de FECAP, que impresión te levas desta edición da Semana Verde de Silleda, Tono? Bueno, eu estou encantado de estar na Semana Verde de Silleda, sempre o digo, desde neno sempre estuve moi vinculado á Semana Verde de Silleda. A Semana Verde de Silleda é un escaparate para todo o sector do mundo rural, gandeiro, agricultores, gandeiros, forestais, de maquinaria, de turismo. Aquí vemos que hai moitísimos sectores dentro da feira. A feira de Silleda, desde pequeno, eu sempre o digo, é un punto de unión para todos nós e para os galegos. Vamos a intentar seguir aportando a nosa grande área, desde FECAP a esta Semana Verde de Silleda, porque tamén é un bo escaparate para que a sociedade en xeral vexa e se interrelacione co que é a actividade cinexética en sí. Sí, eu sempre digo que a actividade cinexética noutros países está moi vinculada xa no sistema educativo. Francia, por exemplo, pois nas escolas sí que lles enseñan e divulgan o tema da caza, porque a caza é importante desde o respeto á natureza, desde o respeto ao medio ambiente. Como decíamos antes, o cazador é o maior ecoloxista que hai nestes momentos, porque o que nos interesa é que a biodiversidade siga existindo, que teña o seu espazo, e nós somos as persoas que máis nos temos que involucrar nese aspecto. Pois non nos queda máis que agradecerche, lógicamente, a deferencia de atender as cámaras de A9 Televisión e, sobre todo, un agradecimiento persoal, porque constanos que estás poñendo toda a carne no asador en defensa da caza e da actividade cinexética, algo que do sector non nos queda máis que, de verdade, agradecercho e, sobre todo, animarte, que non che van falta moitos ánimos, a que o sigas facendo. Un auténtico placer compartir xornada contigo, Tono.
Moitas gracias a vos por darnos a oportunidade tamén de expresarnos aos televidentes que teñen a suerte de poder ver todas as semanas pois algunha actividade dentro do mundo rural e do mundo da caza. É moi importante que non perdamos a perspectiva esta de que a caza é fundamental en calquer sociedade avanzada. Pois moitísimas gracias e seguiremos loitando por elo, Tono. Moitas gracias a vos, como sempre. Don Iván, volveremos ou que? Volveremos ou? Volveremos. Esperemos que non. Bueno, pois ata aquí FECAP 2024. Toca recoller, volver e para o ano máis e mellor.